Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, que hoxe volve cargado de asuntos que analizar. O primeiro, por suposto, a operación Pokémon. Hoxe o máis comentado esa trama de corrupción serviu para financiar al partidos políticos galegos, como está investigando a xuíza que leva o caso. Hai tamén novas detencións, entre elas a dun concelleiro do BNG de Ourense. Falaremos dese asunto e de outras cuestións que hoxe son noticia, como as reaccións a esas xornadas de protesta onte ante o Congreso. A cousa comenzou de maneira pacífica, pero rematou con enfrontamentos entre a policía e os manifestantes. E falaremos de Cataluña, de Artur Mas, que a próxima legislatura quere convocar un referendo de autodeterminación, aínda que o Estado non o autorice. Hoxe están sentados connosco a mesa do Faladoiro os xornalistas Xosé Antonio Perozo. Ola, Perozo, benvido un día máis. Ola. Moncho Paz, que tal, Moncho? Benvido. Boa noite, Susana, grazas. E Carlos de Año, que tal, Carlos? Benvido. Ola, que tal? Carlos, como saben, compañeiro do xornal El Correo Gallego, que tal? Imos empezar xa falando dun dos asuntos do día na cidade, que é esa exposición que comeza mañá na Cidade da Cultura co Códice Calixtino e con outros 11 códices moi valiosos das catedrais galegas. Haberá, iso sí, para que quedemos todos máis tranquilos, vixiancia permanente, non? Que non está mal que o saibamos. Bueno, non sei se vos parece como a min que é unha boa maneira, primeiro, de dar a coñecer ou de que se vexa máis, de que poidamos ver ese códice do que tanto temos falado, e por outra banda, pois darlle contido, darlle máis contido o Museo do Centro Gaiás. A ver, Perozo ten interese nesa exposición? Vamos ver, teño moito interese en esa exposición. Además, me parece un acerto, creo que hai que facer este tipo de cousas que, ademais, costan moi poquiños cartos, porque o sorprendente é que tiveran que roubar o Códice Calixtino para que agora o Códice Calixtino e 12 apóstoles máis, 11 apóstoles máis, cos cuales son o apóstolo do Códice máis os outros 11, estiveran ali a disposición del público para verlo. A mí me parece interesante, me parece unha idea ben, que parece oportunista, eu creo que ademais de oportunista é oportuna. Creo que coido que haberá moita xente que, por feito de estar o Códice Calixtino, vayan ver que é aquelo que roubaron, ainda que non saiban nada de códice. Pero mira, na Cidade da Cultura hai pouco hubo tamén outra exposición excelente, unha excelente exposición tamén por temas bibliográficos e tal. Creo que fomos 4 monos a verla. E non che vou dicir que esta do códice máis os outros códice non sexa interesante, digo xe que non, pero aquela, que era realmente extraordinaria, pues foi moi poquillo, e era unha exposición fantástica, non? E outras exposiciones que hubo, como de máquinas de escribir, que foi realmente preciosa, e tal. Esta creo que vai levar xente, e ademais, neste momento se pode contraponer contra esa outra exposición que hai sobre a pedra e non sei que máis, que costou máis de €500.000, que se din moi pronto nestes tempos de recortes, e que eu non vou negar ni vou criticar a importancia da exposición, pero nestes momentos gastarse máis de €500.000 nunha exposición, pois habría que preguntarle ao señor Feijóo e compañía que recortes son eses en cultura. A exposición Galicia Petria está ben, Sí, eu non critico nin a oportunidade da exposición, nin os contidos da exposición, nin quen fixeron a exposición, e que me parece realmente un verdadeiro despropósito é a cantidade de cartos que se empregou en esa exposición, e que a verdade é que pouco público ten a pedra. Bueno, ainda ten percorrido, que non remata ata finais de ano. En todo caso, imos volver a do códice, que nos interesa. Ao mellor resulta que coa do códice alguén entra a ver a pedra, home. Dicía Perozo que tamén, a xente poderá ver, pois era este o famoso libro, e haberá quen diga, por este libro tanto escándalo, non? Que tamén pode ser. Non sei se a Moncho e a Carlos lles interesaría, non, esa exposición dos códices. Eu máis que falar de oportunidade ou non oportunidade da mostra, como te indicas e tal, eu quería falar do concepto de improvisación, é dicir, improvisar unha mostra deste tipo, que pode estar ben ou non, creo que antes habería que facer outra cousa, antes que empezar a rular, mover o Códice Calixtino dun lado para o outro, mirar ben as temperaturas, mirar a conservación e todo eso que din os expertos habitualmente e tal, refirmo a improvisación porque dende que desapareceu, hai máis dun ano e volveu a aparecer, pois moito se ten falado do concepto de inventariado, de inventariar os bens eclesiásticos que están baixo o patrimonio da Igrexa. Moito se ten falado e pouco se ten feito. Claro, entón, a eso me refiro. Eu, antes de mover o Códice Calixtino, sería máis partidario, por exemplo, de que se fixera unha aposta, pero seria, é que alguén
sobre todo das forzas públicas da administración, pois lle meter un cuño á Igrexa para que se faga dunha vez ese inventariado e se saiba realmente o que se ten e o que non se ten, para evitar que se repitan episodios como o do roubo do códice, non? Bueno, aí de acordo. Decía perdona, Carlos, decía o da oportunidade, non? Porque en realidade o que esa improvisación ven dada por la necesidade que hai de poñer en valor a cidade da cultura. Está clarísimo. É unha necesidade tremenda de poñer en valor a cidade da cultura e tamén isto demostra que hai oportunidades e cousas para facer na cidade da cultura que non se fan porque están pensando en calquera cousa menos eso. Agora hai unha xerente da fundación que é unha persona con unha gran experiencia na programación cultural e que, bueno, vamos darlle un tempo porque ao mellor resulta que esta muller pode facerlo moi ben. Sí, home, o problema vai ser o de sempre. Témome, o gallá me equivoque, pero ter grandes contenedores e non ser capaces de dotarlos de contidos, pois ao final temos aí algo que non sabemos como mantelo, non? É que a cidade da cultura naceu así. Claro. E bueno, pois a ver, se o códice leva xente. Bueno, o contedor en todo caso é moi interesante, Non, eu tamén considero un despropósito, un interesante despropósito. A ver, Carlos. Que pode ser aproveitable, sí, o códice é bastante máis, porque, bueno, estou mirando antes a lista dos libros que van aí, a verdade é que é unha ocasión única non só de ver o códice, que ao fin e ao cabo era relativamente coñecido e estaba accesible a través de os facsímiles, sino tamén ver toda unha serie de obras que sí que estaban repartidas polo patrimonio da Igrexa de Galicia e que era moi difícil de ver, non? Que estaban en Ourense, en Tui ou en Lugo ou en Mondoñedo e que non eran tan accesibles nin tan coñecidos. Pode ser unha boa ocasión se se contextualiza ben e se consigue explicarlle a xente, bueno, o que comentabas ti un pouco, non? De que, decir, e por isto tanta importancia, bueno, hai que explicarlle cal é a importancia dese material. E pode ser tamén unha boa ocasión para volver a reflexionar sobre as conexións que temos ca cidade da cultura e a accesibilidade que ten e as posibilidades de incluíla dentro do circuito das visitas a Santiago. Que é outra das materias pendentes. Pero mira, falando do patrimonio da Igrexa, es que hai moito material do patrimonio da Igrexa e que tamén son códices, porque ti vas a San Rosendo, a Celanova, ou a Mondoñedo, e en San Rosendo, en Celanova, ali hai unha exposición permanente de códices que están ali abertos para que, en sus vitrinas e tal, e ninguén pon o acento de, bueno, moita xente, cando ves a exposición, probablemente, moita xente, digamos, non iniciada, cando ves a exposición, vai representarlle unha gran decepción. Cuidado, porque é un libriño, ou unha serie de libriños abertos. Por eso decía que contextualizala, darlle explicar que é. Claro, porque se ti colles e te explicas a xente, dice, oye, esta marca que ten aquí un códice, quere decir, pues mira, esta era unha marca que tengo códice porque representa que gracias a esta marca o encuadernador sabía que onde tiñan que ir tal, ou, non sei, mil cuestións de trazos ou de letras. Hai unha cosa moi curiosa que a xente cree, ou, bueno, a maioría da xente cree, por exemplo, que un códice, cuando se escribía, se facían as letras ou se copiaban con todas as letras, non. Pois mira, los copistas de códices eran unos tipos que tiñan que saber a lo menos entre 5 e 6, facer entre 5 e 6 tipos de letras. É dicir, e ti ibas a encargar un códice para tu uso, como burgués ou como noble, ou na iglesia, e elixías a tipo de letra que querías, non? Entón hai unha serie de tal, hai cosas así realmente curiosas, realmente interesantísimas, que unha exposición que decías ti, son os detalles que se deben tamén ofrecer, son os detalles que se deben ofrecer. Al fin e al cabo, se non ver 12 libros xuntos, eu recordo pois creo que foi no 89 que fixeran unha das edades del hombre, que fixeran en Burgos sobre códices, e bueno, claro, se entendías un pouco ibas vendo, pero claro, eu fun ver nunha sala fun ver esa exposición, porque, bueno, a mí os códices, bueno, como outras moitas cosas, me interesaron, me gusta el mundo del libro, e fun ver esa exposición, e a xente saía decepcionada desa exposición, e era magnífica, era unha exposición magnífica, pero claro, nesa exposición faltaba iso. Exactamente, había sitio, porque era simplemente expositivo, non era explicativo. Entón, faltan ese tipo de cosas, bueno, pues mira, como escribían isto? Si ti ves as cañas, por exemplo, ou por exemplo, as plumas, a xente cree, o sea, normal, é que ti pensa que calquera pluma vale. Pois non vale calquera pluma para facer a escritura daquela época. As mellores eran las 5 ou 6 plumas dos gansos das alas dos gansos, las máis grandes. As demais podían valer ou valer. Por eso, por exemplo, ¿no? Curiosidades dese tipo para encher
para encher de contidos este tipo de cosas e dese tipo de anécdotas, é realmente iso. É que sexa unha mostra didáctica. Unha mostra didáctica, sí. Porque supoño que nos poñeran o códice auténtico, non? Non foi Sí, similar. parece ser que sí, que vai estar O auténtico. auténtico. Eso como sabemos se é auténtico? Pues mira, Bueno, non, tocar non imos poder tocar, así que temos que fiar. Se nos din que o auténtico será o auténtico. Si o similar está, total, está aberto, hoxe se poden facer. Eu teño na casa, teño na casa, quedou na outra parte contratante cando me divorciei. Unha edición fasimilar de Las Cantigas de Alfonso X el Sabio, que se ti as tiñas abertas, era tan boa a edición fasimilar feita por Edilán, que bueno, que decías, bueno, como conseguiste esta copia? Bueno, os convidados a túa casa alucinaban, non? Sí, como conseguiste esta copia? Decía, claro, xente tampouco moi avisada en temas de pergaminos. Bueno, entrementres estamos a piques de ver como é esta exposición, se efectivamente ten eses detalles que fan falta para desfrutar e comprender todo o que ali imos poder ver. Entrementres, digo, continúan as investigacións sobre o roubo do códice e séguense visionando as imaxes das cámaras de seguridade da Basílica. Eu pregunto vos, que xa o preguntei algunha vez nesta mesa, creo que a Perozo tamén me parece que sí, se credes que chegaremos a saber, pois efectivamente, como foron as cousas e se houbo pois máis xente que levou cousas da catedral, porque é algo que se pode ver, non? Nesas imaxes. Aquí sempre hai unha cousa extraña desde o principio. En primeiro lugar, bueno, a propia desaparición, como estivo xestada, e despois sigues avanzando na prensa e miras as opinións de expertos internacionais, Eric el Belga, etc. Pero, joder, creo que ao final é unha cosa que dixen xa varios foros, merecíamos máis, non? Que foron un ladrón de guante blanco que non levara o códice, máis que un algo máis sofisticado, non? Pero algo escuro debe haber detrás de todo isto, porque que desapareceron tamén, que 1.800.000 pesetas, euros, 1.800.000 euros e tal, e que ninguén dixera nada. E a máis do cepillo. Roban do cepillo 1.800.000 euros e andan mendigando cartos para arranxar o Pórtico da Gloria. Es que eso é... Aquí hai algo bastante extraño. Pero cuidado, Moncho, que non é a primeira vez que sucede unha cousa así na catedral, porque todos lembran... Bueno, o sea, ti que eres historiador, a famosa cruz de Alfonso III, sí, que estivo na Basílica e que desapareceu, que a roubaron da Sala das Reliquias, me parece que foi, en 1905, se non me falla a memoria, que son un desastre para a memoria. Pois desapareceu tamén, así, non sei se sería o letrecista... Foi un roubo de películas, o letrecista... entraron polo tellado, descolgáronse, estiveron toda a noite por ali, levaron máis cousas... Non había cámaras daquela, non había cámaras ni nada, e da cruz non se volveu saber máis. Non se volveu saber nada, é unha cruz que era moi similar á cruz de Asturias, porque era do mesmo rei, de Alfonso III el Sabio, que eu, polas fotografías, teño a impresión de que era unha cruz máis visigótica que daquela época. Eu teño a impresión... Fai pouco que se fixo unha reproducción dela a través das fotos que había, e se fixo unha réplica. Esa cruz era moi interesante, porque aquela basílica de Alfonso III, que foi a última basílica antes de facer a catedral, esa basílica tiña pedras, columnas e historias que truxera este rei de las incursiones que facían na zona dos árabes, e moitas eran roubadas de Mérida, de Lisboa, eran de construcciones romanas que seguramente foron logo aproveitadas nesta catedral, e esa cruz, xunto con algunhas outras ollas que, entre outros, Selmírez utilizou para fundir moneda, desapareceron, pero bueno, que lle íamos facer? Agora, aí temos un antecedente do Códice Calicino, do roubo do Códice Calicino, do que nesta ocasión ninguén se lembrou, ni ninguén se falou, que eu lembre, que eu pense agora mesmo, que non sei nada disso. Eu estou con Moncho en que merecíamos algo máis sofisticado, pero aínda podemos ter, que quen sabe, non? Parece que... Cuidado na cidade de cultura, oye, a ver as medidas de seguridade e tal. Bueno, creo que son as suficientes. Bueno, outro asunto para poñer en riba da mesa, os cambios na hora, que se van poñer en marcha en cuestión de días. Máis prosaico, efectivamente. A próxima semana vanse empezar a colocar os novos parquímetros nos que hai que introducir a matrícula, que non nos van deixar aparcar no mesmo sitio, no casco histórico estou falando, durante máis dunha hora. Dicía hoxe o concelleiro de Mobilidade que se trata dunha petición dos vendedores da Praza de Abastos que queren máis rotación de vehículos. Imos escoitar a Albino Vázquez, logo comentamos isto da hora e do aparcamento que nos trae a todos de cabeza.
É unha demanda neste momento por parte dos comerciantes da propia Asociación de Comerciantes da Plaza de Abastos, que é unha zona moi restringida para facer as compras e o límite dunha hora creemos, ou creen tamén por as suxerencias que nos aportan, de que é suficiente para facer unhas compras. Se non é suficiente, habrá que mirar a maneira de alargala ou de reestructurala. Bueno, iso de sair do traballo para ir poñer un novo ticket da hora, creo que se vai acabar, Eso vai haber que cambiar de truquiño. Eu diría dúas cosas. Unha, se os comerciantes están impedindo que a xente somente aparque unha hora, aí están equivocándose, porque se ti queres facer compras, menos compras, porque nunha hora estás a correr. E dúas, o de introducir a tua matrícula nun arquivo que rexistra o tempo que ti estás en un determinado sitio e que esa matrícula además que leva todos os teus datos, porque con a matrícula tes todos os datos de tu coche e tes todos os datos, eu non sei hasta que punto eso é legal, porque imagínate que eu vou a ver a miña amante durante unha hora e aparco o coche, que bueno, vai en autobús, pero é o caso que solamente teño unha hora, aparco o coche e ademais a policía sabe cada día a la hora que vou a ver a esa señora. Hombre, a mí me parece absolutamente analizable, ¿no? Eu creo que a legalidade en este caso é relativa porque ti estás facendo un aparcamento na vía pública, aínda que a vía pública este de algún xeito privatizada nestes casos, porque además quen fai a recaudación é unha empresa privada, non é ni siquiera o Concello. Bueno, eu penso que eso sería un pouco discutible, vamos a ver, igual que cando ti entras nun hotel, faz o check-in, digamos, a recepción do hotel pasa os teus datos a toda a policía, é dicir, a policía se está tendo os datos do teu DNI e, polo tanto, sabe onde estás e desde estar. Pero estás en un espacio privado, Moncho, que é un hotel. Pode ser tamén no parque público. Falando do caso do amante, tamén pasas diante de algunha que outra cámara, o sea que o expediente pode estar completo. Pero aí ti entraches en un lugar que está, digamos, pechado, que está tal. Pero ti na rúa, eu non sei hasta que punto ten que saberse onde aparco o meu coche en un espacio público. A ver, a rotación e mobilidade que menciona Susana, aí nasen en outras ciudades, claro, simplemente con tal. Hai unha vixiancia, en cuanto o tipo ve que cambia o tal, ponte a multa e ven a grúa e leva o coche. Eu concordo que a rotación e mobilidade no caso concreto da Praza Abastos si é necesario e tal para que haxe, porque as compras normalmente na praza non paran máis dunha hora. Pero se queres facer, digamos, en outra zona da cidade, máis compras, aí non o teño claro que se xa... De momento no Ensanche non se vai facer así, se vai un pouco estudar cales son os hábitos de aparcamento, non? Hai outra cousa, perdona, hai outra cuestión, porque ti chegas ali, metes a hora, metes boom, e que pasa? Colocas o ticket, e unha vez que colocas o ticket, en que se diferencia se hai vixiante o que están aforrando, é que van a deixar de contratar, así isto va a ser para deixar de contratar aos vixiantes dos parquímetros, porque tamén pode ir por aí a historia, é dicir, que metan a matrícula, usted mete a matrícula e ninguén o vai vixiar porque a súa matrícula está metida. Que tes que ir logo? A la hora tes que ir ali al parquímetro e quitar la matrícula. Bueno, cuidado, a ver se esto lo que se trata es de quitar os postos de traballo dos señores que están e señoras que están nos parquímetros. Bueno, estudiarémoslo, de verdad que estudiarémoslo, di Perozo, creo que non vai por aí a cousa, un pouco modernizarse, simplemente dar facilidades para que aparque máis xente. Modernizarse as gasolineiras, sobre todo das autovías e autopistas, nas cuales eu non entro nunca. Por qué? Se modernizaron tanto que ti vas, botas o gasoil, non hai ningún traballador para que te bote gasoil e cobrante o gasoil ao mesmo precio que se te lo botara un traballador. Por lo tanto, lo único que estamos facendo é beneficiando a esa empresa que é unha multinacional de que non haxan os traballadores. O como está sucedendo nas saídas das autopistas que están cambiando los traballadores por máquinas. Aquí vamos ver se non é o mesmo. Carlos, ti xa sabes. Estarei atento. Pero de todos os xeitos a vixiante non a poden quitar porque entón non saberían se infrinxes ou non. Vamos a ver, porque entón que sentido ten que metas a matrícula? Se está a vixianza... Creo que hai outros sitios, como por exemplo en Coruña, no que non sei como o sistema que funciona, que ti tens que apuntar tamén o número de matrícula e En cambiar Vigo funciona da seguinte xeito: ti vas, metes o ticket e se ti non vas e se cambias o ticket e el vixiante ve que cambiaxes o ticket, inmediatamente xestiona a multa. E se hai unha terceira, veñe e se leva a grúa a coche. Bueno, a ver, Moncho, eu dicía que aproveitando que falamos do tema do parking agora e tal, hai outra cousa que deberían reflexionar por parte do Concello, que é o parking de residentes, non? É dicir, hai moitas zonas da cidade niso tamén hai novidades, donde hai empresas ubicadas que a xente que traballa nesas empresas non pode aparcar.
porque son zonas absolutamente delimitadas especificamente para residentes. Claro, creo que aí deberían haber un pouco a man establecer unhos horarios, por exemplo, para os propios residentes e outro, por exemplo, para os usuarios que van a traballar esa zona. Sí, E algo por aí se quere facer, non? Está contemplado tamén o da posibilidade de, con un horario distinto, a posibilidade de que en zonas estas de residentes poidan aparcar tamén as persoas que teñen... Claro, é que atopaste... Incluso algunhas persoas que veñen de fora de Santiago, pois a facer un reparto, a facer unha cousa así... É que atopas situacións e zonas da cidade que ti pasas co coche realmente non podes aparcar, pero é que hai un montón de aparcamento disponible, non? Sí, pero pasa en todos sitios. Eu outro día en Madrid ia a aparcar un sitio e de pronto ves a liña verde e unha ceira inteira, unha beira inteira, baleira, e non tiña onde aparcar. Pero bueno, eso pasa. Aí, eso ten un doble e terrible xogo, e é que os que viven podan aparcar, pero tamén se dan casos, e se teñen dado casos en Santiago. Lembro cando se puso en marcha este sistema, que foi prácticamente ao final da último mandato, había moita queixa de xente que dicía: é que eu vou comer a casa da miña nai todos os días. Entón, se eu vou a comer, por exemplo, a comer a casa da miña nai ou a cear todos os días, e non podo aparcar porque nin está ocupado polos que residen porque están de fiesta ou porque non chegou a súa hora, nin podo aparcar eu que vou comer a casa da miña nai. E vou todos os días, ou teño que cuidar un vello. Este tipo de historias, é bastante complicado. É complicado, sí. Bueno, un último asunto antes de despedir a Carlos, que ten que seguir traballando no xornal, unhas declaracións do xerente do Centro Comercial das Cancelas, que está próximo a súa apertura. A Brancano dicía que estea tranquilo o pequeno comercio, que aquí hai un pouco oco para todos en Compostela, e que a xente que agora vai mercar a Coruña, pois agora quedará aquí na nosa cidade. Xa temos falado con Carlos moitas veces xa deste asunto aquí na mesa. Quería pedirvos opinión a vos. Se credes que o pequeno comercio debe estar preocupado ou non, ou... Eu creo que sí que debe estar preocupado, porque teño serias dúbidas de que haxa sitio para todos, máxime cando, por exemplo, tes dúas grandes superficies comerciais nunha mesma zona, nas Fontiñas e a parte de arriba das Cancelas. É dicir, que están prácticamente ao lado unha da outra. Estamos falando de 300 ou 400 metros. Por outra banda, claro, iso exixe que a zona, o vello centro comercial, vamos a decir vello entre comillas, que sería o área central, lóxicamente, pola implantación do novo, que hai empresas que de feito xa confirmaron que van para o novo centro, pois vai ter que redefinir os seus usos. De feito, fálase como centro de empresas ou algo así, non? E eu, o que teño claro é, sí, por unha banda pode ter o doble efecto de que moita xente que marcha a facer compras fora de Compostela que se quede, pero por outra banda tamén o pequeno e mediano comerciante que está na zona vella ou na zona nova, teño serias dúbidas que teñen algún beneficio eles, ao contrario. E Perozo, que pensa? A ver, en Santiago hubo unha política moi interesante en canto a grandes áreas comerciales. Aquí non pasou como pasou en outras grandes cidades, en outras cidades del tamaño de Santiago incluso, no que proliferaron de unha maneira desproporcionada. Aquí había dúas, o sea, a zona del Corte Inglés e a zona de Fontiñas, de área central. E esta terceira parecía, digamos, ou parece idónea para a población, el hinterland que temos, parecía idónea en tanto cuanto que, bueno, que había población e había un momento de expansión e había sitio para todos. ¿Qué pasa? Con la recesión económica en la que estamos agora mesmo, como pode isto impactar no pequeno comercio? Eu creo que sí que vai ter algunha que outra repercusión de momento. Si lo miramos de cara a un futuro, unha vez que salgamos deste despropósito da crise, pues seguramente Santiago ten capacidade para aguantar perfectamente o pequeno comercio e 3 áreas comerciales deste tamaño. Digo Santiago e o seu hinterland, ¿no? Pero estamos viendo que en Coruña, por ejemplo, lo que nació alrededor de Ikea, lo de, ¿cómo se llama?, Marineda City, toda esta historia, está siendo un fracaso absoluto. Es decir, está siendo un fracaso absoluto. O Gallá non suceda igual en Santiago, porque, hombre, aquí vanse crear unos 1.500 postos de traballo con esta área comercial. Non creo que esos 1.500 postos de traballo foran absorbidos por o pequeno ou mediano comercio. Tamén creo que hai posibilidades, pero pode que moito pequeno comercio que está pechando acabe por rematar de pechar definitivamente. Ti vas, por exemplo, a determinadas rúas de Compostela e outro día deixei o coche no parking do Parlamento. Fun avanzando hacia a Praza de Dr. Puente Castro. Pois pola mesma rúa
6 locales vacíos. Sí, está sucedendo así, sí. E Santiago é unha das cidades que aínda non sufriu, porque aquí afortunadamente a burbulla inmobiliaria non tivo gran efecto, aquí afortunadamente sigue habendo un sector universitario funcionarial moi potente, moi importante, e bueno, afortunadamente de momento, pues non é das cidades onde o impacto sexa máis grande, pero que ti vas, por exemplo, a outras cidades del tamaño de Santiago de Compostela e é absolutamente desolador, non? Entón, eu creo que habería que mirarlo con cierta prudencia, pero si en un medio plazo es realmente dubidoso o que poda acontecer, de medio en adiante, si saímos da crise e aquí non hai unha revolución e vai todo a hacer gárgaras, pois pode que eso sexa un acerto. De feito, no momento no que se pensou, era un acerto. A ver, Carlos. Home, eu creo que pode o sentir, pero relativamente. Eu penso que xa o dixen moitas veces que ese tipo, que coincido bastante co que di o xerente, que ese tipo de persoas son xente que vai normalmente a comprar a outros lados e que non creo que ninguén que sexa cliente máis ou menos do centro son os típicos sitios os que vas a propósito. Sobre todo a xente que está no centro, non? Pois, fíxate, por pôr un exemplo, nos cines. Están resistindo bastante mellor os cines do Ensanche, os Valle Inclán, os outros pecharon, e que os de área central, que parece que tamén están pensando en unha remodelación, non? Bueno, aos cines veremos como lles vai agora coa subida do IBE. Porque ir ao como cine agora non é como antes. Sí, xa, bueno, xa antes tamén tiña... Sí, pero o que pasa que, sería bueno, caro sigue agora... habendo unha población estudiantil, o que comentabas antes, que sigue sendo, que sigue demandando ese tipo de servicios. Eu fui outro día ao servicios. cine, a miña muller, a miña filla, mas eu non sei se gastamos 40 euros. Claro. O sea, é que non Compraste pode ser palomitas, así. ese foi o Ah, erro. pero merquei palomitas fora, porque realmente eu estou convencido de que o gran negocio do cine son as palomitas, as que mercas dentro do cine. Gánanlles moito máis as palomitas que a Que película. as metiches de Mapute. Sí. Bueno, temos que despedir a Carlos, só pedirlle que nos adianta algunha das novas nas que están traballando ali na redacción. Sí, bueno, pues estamos traballando sobre varios temas turísticos relacionados coas conexións de Santiago e coa política turística. Estamos, por suposto, dedicando un espacio importante á exposición do Códice, tratando, do que decía antes, un pouco de contextualizala tamén pola nosa conta e tal, e falaremos do comercio, de algúns movimentos que hai no comercio en Santiago. Bueno, pois eso será mañá, deixámoste que sigas traballando, moitas grazas por estar hoxe connosco. Moitas gracias a vos. Facemos unha pausa para a publicidade, á volta, bueno, comenzamos ca operación Pokémon. Bueno, cantas sorpresas e cantas novidades,